Creo que un dos motivos de que eu este aquí é para explicar por que escribo. O difícil sería explicar por que escribo. Estive buscando cousas para, bueno, para intentar aclarar un poquinho a cousa. Trouxen fotografía que figura na páxina da LG, na que falo dos contos, do que me gustaban os contos, ao mesmo tempo o rexeitamento que tiña cara ás mulleres que aparecían nos contos da miña infancia. Sempre li moitísimos libros de aventuras, e as mulleres nos libros de aventuras eran os novios, directamente. Quero dicir, non eran personaxes activas, nem todo o contrario. Que se podía esperar delas que foran fermosas, novas, personaxes mansos, por dicilo de algún xeito, non? Non ten nada que ver co meu xeito de entender o literario, non ten que ver co meu xeito de entender as personaxes. E buscando, atopei unha frase que creo que define moi ben porque escribo unha frase que debe ter tranquilamente 12 anos. É algo así como: escribo para compartir cos demais a dor de estar viva e para embelallar públicamente de que esta dor non sexa eterna. Quer dicir, para min a literatura está moi relacionada coa dor. Eu escribo porque sei o que é a dor. Senón non escribiría. Quer dicir, cando era máis nova pensaba que podería ser unha escritora humorística. E a verdade é que é humorístico que se me ocurrise tal cosa, porque creo que non teño escrito nada humorístico na miña vida. Para min a literatura é dor. Son unha tímida patolóxica que non sei que fai agora mesmo. E realmente o meu único xeito de comunicar o que levo dentro é a escrita. Non hai nada máis. Dicir, non hai nada máis. Se tivese que dicir en voz alta todo o que escribo, seguramente non escribiría nin a primeira palabra. Non por medo, non por vergoñas, non por temor a ferir os que quero. Quer dicir, ese é o meu maior temor. Sen embargo, no papel parece que non me fai tanto dano. Nin na miña cabeza, nin os posibles lectores. Simplemente e nada máis. Eso é porque escribo.